Bueno, pues aquí continuamos, última xornada para nós, para la Voz de Galicia desde aquí, desde esta Feira Internacional de Turismo que se está celebrando desde o pasado mércores. Ao longo desta semana vai continuar todavía sábado e domingo tamén para asistencia de público, de visitantes, e nos imos seguir percorrendo municipios, localidades galegas para descubrir máis e para trasladarlles a todos vostedes que viñeron facer tamén aquí a Fitur, este escaparate mundial do turismo. E ímonos a chegar durante os próximos minutos ata Dumbría, tamén ata o Concello de Vimianzo, imos facelo da man dos seus alcaldes. Raúl González, alcalde de Dumbría, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Mónica Rodríguez, alcaldesa de Vimianzo, boas tardes, alcalde. Hola, moi boa tarde a todos e a todas. Comezo contigo, alcaldesa, cuarto ano creo que este de presenza en Fitur, entre sabores e tradicións, creo que o lema, espero non errar, porque presentaban aquí, coincidindo con esta feira internacional, un novo vídeo, ese lema, sensacións coas que se vai ir, que ten neste momento de cal foi, bueno, pues a reacción, como recibiron a proposta que presenta Vimianzo. Pois sí, como decías, o meu cuarto ano aquí visitando Fitur e, dende logo, vindo unha vez máis a presumir, a enseñar, a divulgar toda a riqueza que ten Vimianzo e a Costa da Morte. Creo que é unha visita imprescindible para min e as miñas compañeras que me acompañan, son uns días de moito traballo, de moitos encontros, compartindo distintas experiencias e, bueno, centrando nesa presentación que tivemos a oportunidade de facelo en Tour España con ese audiovisual onde podemos recoller nesos minutiños todas esas panorámicas de Vimianzo, recollendo entre esas tradicións desas festas populares que temos, sobre todo o asalto ao castelo, como ademais así é festa de interese turístico galego, entre a fajía, entre a rapa das bestas, entre Merente de Castrobusán, todas esas festas que temos tradicionais no noso concello, sumado a todo ese patrimonio que temos e que tamén vos convidamos a pedir, a coñecer Vimianzo e tamén a volver, para ver toda esa, creo que esa riqueza que temos co Castro das Barreiras, cos dólmenes, a ruta que temos dos dólmenes. Ademais, creo que en Vimianzo recollemos, e en toda a Costa da Morte, pero recollemos toda esa historia que podemos ver e disfrutar. Por que entre sabores e tradicións? Por que elixiron este lema, esta mensaxe nesta ocasión? Onte, como dicía, dentro dese autovisual, tamén viñamos acompañados duns pinchos, pincho irmandiño, para poder degustar. Dentro das nosas riquezas, eu creo que a gastronomía, a nosa gastronomía local ten unha riqueza impresionante, con esa festa tamén para darlle toda esa importancia a ese pincho irmandiño que celebramos no asalto ao castelo, e entón, viñamos para degustar e poder dar esa posibilidade aos visitantes desta feira a poder gozar e a convidalos a que nesta próxima edición do Asalto ao Castelo, do Pincho Irmandiño, podan vir a disfrutar destas festas e tamén da nosa gastronomía local, que sin duda sabemos que son uns profesionales e que precisan de esa vir a esta feira internacional para poder divulgar a súa profesionalidade e o seu bo facer. Vimianzo, que tivo nesta edición de Fitur esa presentación propia, Dumbría, alcalde, veo acompañado de todos esos municipios, concellos que forman parte da Asociación de Camiños, a Fisterra, Muxía. Que papel ten precisamente ese percorrido, ese camiño, esa ruta na estrategia da súa localidade? É moi importante. O Camiño de Santiago, vamos a ver, está representado sobre todo nunha zona. O que fixo o Camiño de Santiago por Dumbría é o que fixo Dumbría tamén por ese trozo do Camiño de Santiago. Ves en Olveiroa, non? Olveiroa era unha aldea que estaba morrendo, a xente marchaba, e, fixoselle un lavado desde o Concello, fixoselle un lavado de cara á aldea, é dicir, melloráronse as infraestructuras, pusose en marcha un albergue municipal. Entonces vemos como está ahora mesmo Olveiroa. O camiño ten un potencial tremendo. Temos aí a figura do Wagner, que está... A nosa idea é que a Asociación do Camiño colla esa figura, e que o que é o trozo que o cacho de camiño que vai de Santiago a Fisterra Muxía, a figura primordial, a figura importante do camiño, porque sea o Wagner. Deixámoslo quedar aí a asociación, espero que collan a idea. De todos os xeitos, nós, desde o noso Concello, imos facer o que non este escrito para potenciar esa figura, porque ten unha potencia tremenda turísticamente.
Nos coñecemos perfectamente o Wagner, os lectores de La Voz de Galicia supoño que tamén, pero contalles aos que nos están seguindo que neste momento, sobre todo, que vos gustaría, non, desde o Concello, que potencial lle vedes? Ten un potencial tremendo. Eu comentaba cos compañeros, non, fai 2 veces de semana viñeron 160 peregrinos de Vilanova de Arousa a Olveiroba, un sábado pola mañán, e chamaron ao Concello a ver se os podería recibir. E fonos a recibir un día de chuvia tremenda. E, bueno, denlle ali unhas explicacións do que era Olveiroa, do que era o camiño, que significaba o camiño para o noso concello e tal. E máis ou menos, bueno, pois Olveiroa era unha aldea, está ben e tal, pero cando lle falén do Wagner, despertouse a curiosidade. Porque, claro, o Wagner, esa figura mítica que aparece na néboa de noite e que come peregrinos e quedaron impactados. É dicir, eso é o que queremos nós lanzar desde Dumbría. É dicir, esa figura, puñela en coñecemento e puñela como estandarte desta parte do camiño, porque ten un potencial tremendo. Contábanos a alcaldesa as mensaxes, as propostas que traen nesta edición a Fitur. Durante todos estes días estivo presente. Por que sirve como escaparate? Hai que estar... que retorno teñen, que agardan, con que expectativa se achega un ano máis a esta Feira Internacional do Turismo? Pois, bueno, eu creo que vir a Fitur, en este caso, a presentar, non a promover todo o noso territorio como Costa da Morte, e en concreto, pois tamén Vimianzo, non, como municipio, pois eu creo que é algo fundamental, é algo clave, unha feira, unha cita para min, dende logo, imprescindible, e o retorno, pois eu creo que é dar visibilidade, non, a toda esa riqueza que temos, e eu creo que unha feira internacional como é Fitur, pois non podemos decir, eu creo que os resultados e o retorno son, pois, do mellor, e eu creo que é unha cita imprescindible, tanto pois a promover o territorio como a nosa gastronomía. Eu creo que a Costa da Morte está sendo un destino que nos últimos anos nos sempre fago referencia, non, a ese faro que temos, que é o noso castelo, e a través desa cita de entrar no castelo, pois é a diversidade de todo o que podemos mostrar en Vimianzo. Entón é unha oportunidade que eu creo que non debemos perder, aparte de, bueno, todos esos encontros e aprendizaxe. Eu tamén pois quero aproveitar para manifestalo, que para min pois poder ver, observar e, bueno, ves outras propostas, outros encontros, e eu creo que tamén é posible para sumar e seguir pois mellorando e, bueno, seguir traballando a prol do turismo, non, na Costa da Morte, que eu creo que é moi importante e algo que precisamos pois cada día pois mellorar e poñer onde se merece a Costa da Morte. Aproveitando que vos temos os dous, o alcalde de Dumbría e a alcaldesa de Vimianzo, de forma conxunta, o voso territorio, o fío do que decía a alcaldesa, que potencial lle ven a ese territorio, que oportunidades credes realmente que vos pode brindar o turismo, cada un cos seus recursos, coas súas circunstancias, pero que se pode agardar deste ámbito turístico nesa zona da Costa da Morte? É dicir, o que pode repercutir en nós ou estar aquí hoxe. E sobre todo que oportunidades vedes que pode ter o turismo non só en Dumbría, en Vimianzo, senón en toda a Costa da Morte. Podemos confiar en que pode ser unha pata importante? A ver, alcalde, esa cariña... Vamos a ver, eu solamente vou xa dar un dato nada máis. Se é importante o turismo ou non é importante. Ano 2020, pandemia, estamos en pandemia. Entonces, por motivos de seguridade sanitaria, na pasarela do Ézaro, no acceso á cascada, houve que poñer unhas persoas ali para controlar o acceso, porque non había os protocolos de sanidade, que non se podía xuntar a xente sen mascarilla. Entonces, puseronse ali unhas persoas para controlar o acceso. Aproveitando que estaban ali 12 horas ao día, 12 non, 10, pusémoslle uns contadores para saber realmente a xente que entraba na pasarela. Bueno, no 2020 entraron 200.000 persoas na pasarela. Cano non queira ver como algo importante, non só para Dumbría, para a zona, 200.000 persoas, e nos 3 meses de verán. Entonces, o turismo ten un potencial tremendo. Entonces, temos que vir aos sitios, é o que dixo Mónica. Hai que aprender o que fan noutros lados e nós temos que exportar o que temos. Nós temos moito potencial. O que pasa é que, claro, somos unha comarca tan pequena, somos unha comarca que, bueno, estamos ali e tal, pero Mónica falaba antes que na súa presentación dou a parte da presentación, que estuvo moi ben, ao final dou uns pinchos en mandiños. Había que ver como estaba aquelo cos pinchos en mandiños, sabes? É dicir, eso hai que vendelo.
porque hai calidad, iso hai que vendelo. Entonces, o turismo, vir aquí, é fundamental. Se non ves, non sales na foto, nin che conoce. No, que non se atope estes días, non? Que non visite Fitur prácticamente pois non está nese mapa, non? Coincide a alcaldesa con esa diagnose que fai o alcalde de Dumbría? Pois coincido plenamente, de feito, pois, o importante é non que ese traballo en equipo de todos os compañeros e compañeras da Costa da Morte en promocionar o noso territorio. Ben, é dicir, territorialmente eu creo que temos pois moito do que presumir, porque os nosos paisaxes, a nosa terra, o noso patrimonio, bueno, non entrando dentro dos persoaxes non que temos tanto na literatura, na música, entonces eu creo que aí temos todo un potencial que debemos aproveitar, e eu creo que ademais dar, bueno, decías non o proveito que lle quitamos, pois eu creo que a maneira que ten de medrar non o noso sector hosteleiro e hoteleiro, pois eu creo que é a clave. Dicir, temos unha gastronomía na Costa da Morte pois moi rica, moi entón, pois eu creo que é algo que nós pois debemos aproveitar, debemos poñer en valor e debemos promocionar. Eu creo que, bueno, somos concellos pequenos, estamos nese rinconciño, como dicía o compañeiro Raúl, aí no, parece aí no punto do fin da terra, pero eu creo que a riqueza que temos no noso paisaxe, na nosa cultura, no noso patrimonio, nas nosas tradicións, dicir, eu creo que iso hai que ver, non? Todo o ano temos unha diversidade de actividades, non só centrándonos no verán, sino todo o ano temos, pois, calquera dos concellos unha programación cultural, unha programación de actividades dentro do deporte, dentro das actuacións, das actividades culturais, e eu creo que iso todo é o que suma para que calquer turista, ben sexa galego, nacional ou outros que sabemos que dunha maneira a través dos camiños, a través pois, de Fisterra, a través de todo o que podemos sumar como SEO destino, pois temos que pois, poñelo en valor, e iso, se nós non o poñemos en valor, malo, e para iso pois, eu creo que é un de moitos motivos que nos ten que traer aquí para traballar arreo pois dentro das administracións locais, apoiados, pois lóxicamente, e tamén aproveito para agradecer a Tour España que nos dese esa posibilidade para promover e divulgar pois do noso territorio que tanto presumimos e que tanto temos que presumir. Mencionaba o alcalde da Cascada do Ézaro, ese lugar de referencia que todos, absolutamente todos e todas coñecerán, mantelo, conservalo, ten o seu custo, o seu esforzo, alcalde, de cara a Semana Santa. O obxectivo non sei se chegará ou non, pero a idea que, bueno, pois que eses turistas, eses visitantes que se atopen pois con todo no mellor estado. Non sei como vai ese proceso. Sí, bueno, temos o que é o acceso á cascada, a pasarela, pois levou no o temporal que houve no mes de novembro, entonces ahora, bueno, andamos buscando financiación para poder arranxala, vais a arranxar, pero bueno, a miña idea era arranxala antes de Semana Santa, ou tela lista para Semana Santa, vai ser complicado, porque hai uns plazos que hai que cumplir, pero de todos os xeitos a idea é arranxala canto antes, eso sí, probablemente en detrimento dos fondos do Concello, pero bueno, pero é un referente e temos que poñer en marcha outra vez e que funcione normalmente. O último, deixadesnos motivos para visitar moi brevemente os lectores, seguidores de La Voz de Galicia, para visitar Vimianzo e para visitar Dumbría? Pois sí, bueno, tería unha lista moi grande, pero empezando polo noso faro, como decía antes, que nos ilumina, que é o Castelo de Vimianzo, facer a ruta dos Dólmenes, os batáns de Mosquetín, o paseo de Cereixo, bueno, que outras moitas cousas, non? Os nosos paisaxes, pois eu creo que cada un dentro do noso territorio que é moi extenso, e todo que, pois tamén añadimos para poder vir pasar uns días, ben sexa en temporada alta, en temporada media ou en temporada baixa, poder disfrutar da nosa climatoloxía, pois nos 12 meses do ano, que eu creo que temos, pois, moitísimo produto, non? Moito territorio que mostrar dentro do que é o noso SEO destino Costa da Morte. Dumbría, alcalde? En Dumbría, a pesar de que non está a pasarela útil para traballar ou para usar, eu invito a xente que veña igual a ver a cascada. Temos aí o Wagner, que ahora mesmo é un punto referencial tamén, e despois temos zonas moi pequenas, temos o cementerio de Colores, que se está olvidando de falar del, pero ainda está aí, é un cementerio distinto dos demais. Temos hórreos, temos moita diversidade de cousas que ver. Entonces, creo que Dumbría é o concello, estamos solapados por concellos importantes como Vimianzo, como a Fisterra, é como a C. Non somos só o Cascada,
pero temos moitas cousas máis que ver. Invito a que veña xente de Umbría, que se informe, sí. Bueno, pois convite feito, Mónica Rodríguez, alcaldesa de Vimianzo, grazas. Nada, moitísimas gracias a vos e moi bo día a todos e a todas. E Raúl González, alcalde de Dumbría, graciñas tamén. Foi un placer. Gracias. E a todos vostedes, moitos motivos tamén para visitar estas dúas localidades, para visitar a Costa da Morte. Foron eles embaixadores dos seus municipios, fantásticos embaixadores da Costa da Morte, os encargados de contalos para todos vostedes desde aquí, desde este stand de Tour España, aquí en Fitur.